hallado coa agricultura, hallado co propio leito do río, non? No que controlaban, pois, o capital, a capitalización a partir de préstamos da Caixa Rural, que foi unha entidade na que todos coincidiron e que permitiu tamén identificar estas redes no ano 1902. Por outra banda, tamén eran propietarios dunha grande parte de terras. Por outra banda, tamén a través da Caixa Rural, a través de diferentes negocios, tamén fluían os inputs agrarios, non? Nas súa propiedade, sobre todo sementes, pois abonos. E tamén controlaban moitos cauces de exportación mediante a figura do que se coñece como tratantes, non? Que basicamente viñan a ser pues, persoas que mercaban a producción agrícola e a puñan no mercado, neste caso internacional, sobre todo, mas tamén había moito mercado en Cataluña, non? Dentro da propia Valencia. Os chapistas, na outra vez, pois pues, tamén desenvolvían relacións de consanguineidade, só tiveron durante o período da restauración capacidade para competir polo control do xulgado de augas da vila, non? Que foi ao final un dos elementos máis importantes, eu atrevería a medir incluso o propio concello a hora de reproducir a rede, non? Isto observouse moi ben nunha pugna que tiveron entre estas dúas redes polo control deste xulgado e no feito de que a nivel político, pois a mirante parte de veces non chegaron a presentar a competición basicamente é algo que se observa pola aplicación constante do artigo 29, non? Que evidencia pois, pactos ou evidencia que a outra rede non ten a capacidade de disputar ese espazo, non? Chegando á ditadura de Primo de Rivera, a nivel xeral, en ambos espazos, unha das cousas que me parecía interesante resaltar, non? Dentro da investigación, era a articulación dun relato relativo á fin do caciquismo, non? Mesmo en 1923, non? Un relato que se foi cultivando durante toda a ditadura e que eu penso que ten moito que ver a hora de conceptualizar, non? Este período, incluso hoxe en día. Houbo en ambos municipios, tanto en Amorei como en Noia, 4 meses de transición onde se intentou, con moito esforzo, que ninguna das figuras vencelladas coa política local no período anterior estiveran reflexadas nas novas institucións, non? Houbo tamén depuracións, polo tanto, mas houve un período con isto de 4 meses que no que estiveron tanto en Amorei como en Noia as xuntas de asociados diante do Concello que rematou a principios de 1924 cando os delegados gubernativos, tanto en Noia como en Almoradí, nomean un novo Concello, non? Nomean un novo Concello e aquí é cando, como veremos despois, tanto en Noia como en Almoradí, as redes desplazadas formas que ocuparon os principais postos de xestión pois, judiciais, administrativos e económicos. Observouse tamén nos espazos como a Unión Patriótica e incluso o mesmo Sobatel constituíron novas plataformas políticas para estas élites, non? Houbo comparacións de nomes dentro deste traballo prosopográfico, observando quen compuña as principais direccións destes partidos, tanto nun espazo como noutro, aquí foi onde se observou que eran evidentemente senón os mesmos individuos, si os fillos deles na mirante parte dos casos, algo que tamén reforza esa idea da parentela, non? Como elemento vertebrador destas redes. Non sei se están comentando, pero non... Mire no chat, a ver si... Aí hai imán. Agora non sei como estar o... Non, pero... Eso debe estar analizando un mercado, ¿no? Sí. Sí, se pone ahí siempre perfecto. No, no, tú sigue, sigue. Vale, gracias. Vale, pues obsérvase, ¿no? Que dentro de este periodo, dentro das redes, existen diferentes intereses, ¿no? Máis algo do típico interés polo voto, que é o que se observa en moitos estudos sobre o clientelismo. Entre os que destaca quizás o cultivo do prestixio, ¿no? O cultivo do prestixio por parte destas novas redes, que ascenden aos postos de xestión, sobre todo para implementar, para mellorar a confianza que a clientela tiña neles, tamén, polo tanto, a súa reputación. Ao final, a confianza e a reputación son piares básicos para que exista unha relación clientelar, non? Tamén é certo que durante a ditadura as redes que subiron o poder, por decirlo así rápido, pues, tiveron menor competencia, non? Que nas pasadas... na época pasada, mas é certo que sí tiveron competencia, non? Tiveron competencia dentro destes novos organismos, como podía ser
patriótica, mesmo asistindo ao concello, tamén en diferentes eixos. Aquí había unha pregunta que intentaba entrar dentro deste debate, non? Se pode haber clientelismo cando non hai voto, non? Para que siga un cliente. E como dixen anteriormente, pois non é simplemente unha cuestión de votos, non? Senón que é algo que ten tamén moito que ver coa defensa da co mantenimento dunha fidelidade con respecto á rede, non? Coa promoción dos seus propios intereses. E unha serie de cuestións que tamén sirven e tamén son necesarias a candidatura, como amosaron as fontes neste caso, non? Diferentes fontes que falaban dun mantenimento durante a dictadura destas redes, non? De todos estes sistemas. No caso da Segunda República, obsérvase en ambos concellos que hai unha reorganización das redes para a dimisión de Primo, o cual tamén incide na cuestión que se citaba ao principio, non? Que realmente as redes non son estructuras férreas e inamovibles ao longo do tempo. Se non un sistema pode permanecer ao longo do tempo, as redes poden redefinir as súas alianzas, non? En este caso observouse, tanto en Noia como en Almoradí, pois fontes que chamaban a pensar nisto, non? Que desde logo no tuvo un debate que podo explicar mellor. Mas, basicamente, tanto en Noia como en Almoradí, observouse como o 12 de abril a maquinaria de ambas redes puso a competición en marcha, non? A competición clientelar é como se documentou, non? Non vou entrar moito nisto tampouco, simplemente era facer un percorrido, non? Un percorrido por que fixeron estas redes tanto na Almoradí como en Noia, na Segunda República. En primeiro lugar, observouse unha apertura das redes no caso dos trinistas e no caso dos cadarxistas, que ben non eran eles, non eran os mesmos que durante a Restauración, pero sí os seus fillos, non? Os seus primos, os seus descendentes directamente. No caso da Almoradí, observase que houve unha alianza interclasista, sobre todo co auspicio dunha plataforma que chamou a Alianza Republicana, non? Onde, ademais, autopouse unha lista de socios desta plataforma e observouse que, xunto coas persoas que compuñan a rede anteriormente, pois, entraban diferentes individuos vinculados a sectores do sindicalismo, tamén, pois, de partidos políticos como Partido Socialista, no caso da Almoradí. E como foron estes grupos os que acadaron a mitad de parte de postos de xestión municipais durante a Segunda República, e falo tanto de postos de xestión administrativos como pode ser o Concello, como tamén os xulgados, non? Como tamén o xulgado de Augas, que era un dos elementos vertebradores da vida municipal. E a vez que se observou como estes mesmos individuos desenvolvían prácticas clientelares, non? Pois isto foi concretamente o que se descubriu naquel fondo do Centro Documental da Memoria Histórica antes de comenzar a investigación. Basicamente eran os individuos do Partido Radical que estaban no Concello, non? Pois eran intercambios de favores, colocacións concretas, peticións concretas tamén, non? Contactos con diferentes deputados, con individuos situados en esferas máis altas da administración. Algo que se dinamita en 1936 coas eleccións de febreiro, non? Cando se recompón o Concello, se recompón basicamente a mirar de parte da vida municipal mediante a entrada nos sectores. No caso de Noia, pois, un pouco similar, mas con sus matices, evidentemente, tamén houve unha apertura de rede nos descendentes dos cadarxistas, mas aquí sí que houve unha división ideolóxica constatada, non? Que unha parte desta rede se mantivo dentro dunha liña republicana, malia que se presentaron as eleccións do 12 de abril baixo o partido de Calvo Sotelo, non? Mudaron de chaqueta nunhos días, de feito foi algo moi sonado na presa do momento, mas igual que no caso de Almoradí, pois descendentes desta rede tamén acumularon postos de xestión, tamén desenvolveron prácticas clientelares que se documentaron, non? E do mesmo xeito, en 1936, tras a selección de febreiro, pois reventa todo, por decirlo rápido. E como conclusión deste primeiro traballo, pois basicamente todo o que viñen constatando, non? Durante a presentación. Un sistema organizado en redes parentais, piramidais, que teñen a familia e o territorio como seus marcos básicos de reproducción e que preinvestigadas e que preinvestigadas son precisos os análisis a longo prazo, mas tamén os análisis parentais e xenealóxicos, non? Con isto simplemente quería poñer o foco en que resulta imposible conhecer o desenvolvemento dunha rede clientelar durante estes
estas cronologías simplemente analizando listas de concelleiros, ¿no? Vendo se mantenen ou se non, porque é algo moito máis amplio, é algo que responde a estrategias, en moitos casos moi difíciles de documentar, pero que o parentesco permite, polo menos, facernos unha idea, non? Introducir tamén a figura do testigo de boda, pois, como unha figura utilizada por estas redes. E, polo tanto, outra das conclusións quizás é que o voto, como tal, a compra puntual dun voto, que é algo que está moi ancorado, non? Na memoria sobre o que é o caciquismo e o clientelismo, non era o elemento vertebrador da relación, non facía parte da relación no sentido da súa puntualidade, non? Cando se producía unha compra puntual dun voto, o que significaba iso, basicamente, era que estas redes necesitaban movilizar quizás a máis persoas das que contaban, non? Entón, puñan en marcha unha maquinaria para telas mediante este tipo de intercambios puntuais, máis. O que nos di esta concepción de clientelismo é que as relacións son relacións feitas ao longo prazo, non? Son relacións que non é simplemente un intercambio dun recurso por outro, sino que é algo que ten unha multipolaridade moito máis grande, non? Que se estende no tempo e que sí, evidentemente o voto faría parte desta relación en termos xerais dentro da defensa da fidelidade do patrón, non? Pero habría que diferenciar isto do que é un intercambio puntual nun momento concreto. Isto non é algo que eu dixera, sino que é algo que xa apuntan diferentes investigadores, non? Como é o caso de Moreno Luzón. É que eu, a hora de facer esta investigación, pois, pude constatar, non? E como xa dixen, a necesidade de incorporar o longo prazo nas investigacións para coñecelo e, polo tanto, entender que o sistema se puido redactar máis aló de 1923, non? E que non é simplemente unha cuestión que estea presente nos discursos públicos e políticos, sino, como dixen, habría que ir máis alá, mirar as adaptacións que hai, mirar as sustitucións de perfis e intentar facer un mapa de esas estrategias, non? E que incluso en ambos espazos investigados pues, perviviu durante a Segunda República, malia que se ve en efecto, durante a Segunda República observase un proceso de apertura destas redes, ¿no? De entrada a novos actores, polo tanto, como dixen, un marco para a democratización. Non sei como vou dizer aquí, pero... Pois, pues, que estás, digamos, a presentar brevemente o que estás facendo, terías, pois, uns cuantos minutinhos, tamén os cuartos, máis ou menos. Vale, genial. Pasa que non sei aquí como se fai para mudar de presentación. Sacas a Cortés, descorta a Cortés, aí no, na flecha. Na flecha... Non, ese cuadro de diálogo que tens no medio, non, non? Sí. Non, está no medio. Aquí. Arriba, arriba. Debaixo de durante a Segunda República, ese cuadro negro que tens aí. Aí. Dalle esa flecha, saca a Cortés e como... É que non coñezo, non vou dicir casi, claro, desculpad. Como os decía ao principio, ese tema de investigación é radicalmente diferente o que orientábamos antes, pero sí que me interesaba por lo menos mencionarlo, ¿no? Porque é un tema que está en construcción, un tema que estou indagando moi de novo, ¿no? A verdade é que sempre é interesante ter feedback, ¿no? por lo menos sobre ideas real, xa que todavía está comenzando este trabalho. Básicamente é un tema que se configura en base a unha bolsa de deputación que obtiven xunto con Bruno, fai uns meses, non? Mas que xa viña traballando a partir dos contactos multidisciplinares que fixen nunha estadía no ICS de Lisboa, onde tiñen xente que traballaba dentro de outras ramas de ciencias sociais, non? De debates que saíron de aí,
e da idea de poder investigar sobre outras cuestións. Unha das que a máis importante, quizás, era o feito de que sempre, dentro do ámbito activista, onde eu me movía e me movo bastante, facíase constantemente a aseveración de que o LGTB é algo que existiu sempre na historia. Bueno, é algo que parece ser que un consenso dentro destes discursos, pero que dentro da historiografía non está tan claro, non? Non está tan claro, non está tan investigado, e hai diferentes propostas. Por lo tanto, simplemente o que quixen facer con isto era unha aproximación sobre esta cuestión pois, dentro de Galiza no século XX, sobre todo. Non? Básicamente, non me vou a parar aquí, simplemente o que pretendía explicarvos aquí era como dentro do discurso médico, non? Dentro tamén do discurso legislativo e do discurso social, pois, todo o que hoxe coñecemos como LGTB, que poderíamos conceptualizar como disidencia sexual, así para tener un concepto que non sexa máis estable, non? A hora de falar de épocas e momentos onde ainda non existían esas identidades, todo que se enmarcaba dentro desa disidencia pues era patologizado, non? Patologizado que situado fora da norma, polo tanto, pois, ten sentido, investigado como unha doenza, e adquirindo toda unha serie de características, non? Aquí teñen unhas citas. Unha cousa que me interesaba moito era ollar o que aconteceu na Galiza, non? Con todo o que hoxe entenderíamos polo LGTB. Que había antes? Se ven, non hai un concepto forte ainda, hai varias propostas en torno a como conceptualizar a disidencia sexual. Non hai un concepto forte, como dicen, LGTB. É interesante, é utilizado por moita xente, pero pareceme que habría que darlle moitas voltas antes de utilizarlo. Había moitísimas cuestións que nos invitaban, non, a facer esta investigación. Pois algunhas das máis coñecidas son o coñecido matrimonio de Elisa e Marcela, non? Aquí pois unha Eduardo de Alfagor. Esta era un guión dun documental que se presentou por moitas